porque imos botar unha muiñeira, a muiñeira dos pendellos. E vende para aquí para diante porque os de atrás tamén poden vir para diante, só é unha peza, son 3 minutos ao sol, que despois botamos nunha praia 4 horas e non pasa nada. Bueno, vamos botar a muiñeira dos pendellos. Esta muiñeira está dedicada a esa zona dos pendellos onde facían as feiras ali no Concello da Golada por Xoan Lois Diegue, un excelente compositor da nosa época, agora, contemporáneo. Con isto xa nos despedimos. Moitas gracias a Xironsa por convidarnos a estar aquí hoxe, e dende a banda de Castrelo volvemos a reiterar as felicitacións para Xironsa, para todos vós, por ser valientes, estar aquí ao sol, como a nós, ou como casi todos nós. E ata cando vos que irades. Para todos vós, a muiñeira dos pendellos.